Chámome Ana Castro Barja, son tecelá, adícome á teceduría artesanal en Baixo Lizo e sempre fago fincapé no segundo apelido, porque é o apelido materno, un pouco polo que coñecín de primeira man o tecido de man dunha irmán do meu avó, cando tiña 5 ou 6 anos. A miña tía avoa tecía nun tear antigo e nos veráns que pasaba na aldea, pois vía tecer. E moitos anos despois, viví moitos anos en Muiños, en esa ocasión tive a oportunidade de coñecer un taller que había en Vilar de Santos, e ali fun a aprender todo foi moi rodado porque apenas levaba uns meses tecendo, xa tiven o meu primeiro encargo, en un ano tiña pezas para un diseñador en Cibeles e foi todo así un bucle que se iba encadenando un a outro para bueno, como dicindo, este é o meu camiño. E agora este Nadal pasado cumprironse 25 anos que me dedico a isto. A día de hoxe sigo vendo a mesma maxia que o primeiro día que empecé a tecer. O proceso de elaboración de cada peza require un diseño previo. Na escolla dos materiais, dos debuxos que vai a levar, dos acabados, todo. Eses fíos escollidos levanse á ordideira e prepárase unha ordime. A ordime son os fíos que van montados no tear. Montanse no tear, envólvense e unha vez que a ordime está totalmente preparada, comeza a tecerse. Unha vez rematada a peza, haina que lavar, planchar, rematar os fleques, empaquetar, etiquetar, é todo un proceso así moi resumido, pero que leva moito tempo. Cando alguén quere un chal especial para unha boda, cando quere algo especial para un meniño que acaba de nacer, chamante e todo ese tú a tú que a persoa que lle ofreces a túa peza na que puxeches toda a túa mellor enerxía, pois é moi satisfactorio. A marca de Artesanía de Galicia é como un paraugas que nos envolve un pouco a todos, é un vínculo de unión entre todos os artesáns que formamos parte e ten un valor en canto a visibilización do noso traballo. A marca ao final somos os artesáns que formamos parte dela, se non sería algo valeiro. E esa marca ten un recoñecemento de calidade e de prestixio porque todos nós creo que poñemos o mellor de cada un para sacar os produtos cada día mellores.